A Xunta semanal, os asuntos prioritarios. En primeiro lugar, aprobamos a Estrategia Digital de Galicia ata o ano 2030. Se trata de unha planificación para a década e para que Galicia poda dar resposta a novas realidades. Suporá un investimento nunca antes feito na Administración Autonómica que supón unha mobilización de 4.000 millóns de euros entre o ano 2021 e o ano 2027. En segundo lugar, aprobamos dúas importantes ofertas públicas de emprego relativas a este ano 2020. 985 prazas para o Servicio Galego de Saúde e 2.962 plazas para a Administración Xeral da Comunidade Autónoma. Se lle sumamos tamén as do eido educativo que están convocadas e que non poderon celebrarse pola COVID, a oferta pública de emprego do ano 2020 ascende a 7.601 praza, que é a oferta pública de emprego máis grande nos últimos 12 anos. Antes de abordar outros asuntos, e como ven sendo habitual, facilitamos os datos actualizados da pandemia. 7.419 casos activos en Galicia. O 0,9% destos, 65 persoas, se atopan nas UCIs, 2 menos que no día de onte, e isto supón un 63% menos que no pico da pandemia, referímonos a abril, e 110 persoas en UCI que tuvemos a mediados de novembro, baixamos pois a 65. Relativo a plantas de hospitalización, 349 pacientes se atopan en plantas de hospitalización dos hospitais galegos, 15 menos que fai 24 horas, e supón pois baixar dos 514 que estábamos na segunda onda. Persoas que se recuperan nos seus fogares, o 94% aproximadamente, son 7.005 persoas. No día de onte faleceron 7 persoas, e totalizamos xa 1.228 galegos que perderon a vida a causa da COVID. Vaya para eles sempre a nosa testemunha e respeto. A nivel comparativo, en relación con outras co resto de España, seguimos como a segunda comunidade autónoma con menor ocupación de plantas de hospitalización. En Galicia, un 4,75%, a media de España está no 10,96%. Outro día máis, seguimos como a comunidade autónoma con menos camas de ocupación nas unidades de críticos, nas UCIs. 3 veces menos que a media do conxunto de España. En Galicia, o 7,6%, no conxunto de España, o 25,66%. Estes son, sin dúbida, os datos a partir dos cuales se produce a maior mortalidade, persoas hospitalizadas ou incluso en UCI, e é onde estamos, xunto con Canarias, nos mellores datos do país. No que se refire a incidencia 7 días, estamos en 94,42 por 100.000 habitantes, e na incidencia 14 días estamos en 224,6 fronte ao 251 na media do Estado. Ben, recordarán, fai 24 horas aproximadamente, onte acreditábamos que a tendencia baixa era continuada e sostida, eso sí, con menos intensidade do que nos gustaría, pero hai que recoñecer que a tendencia baixa é sostida. Hai unha disminución da presión asistencial, claramente, estamos nos mellores datos de UCI, tamén nunhos datos moi esperanzadores desde o punto de vista de hospitalización. De aí que, seguindo as recomendacións do Comité Clínico, onte actualizamos os protocolos e dende esta medianoite, a partires do venres, desta medianoite ao venres, ás 00 do venres, reabrimos a hostalería e autorizamos reunións de non convivintes entre 4 e 6 persoas como máximo. Unha cousa é que se autoricen e outra cousa é que as patrocinemos. Si pode haber reunións de non convivintes, sin dúbida, ten máis risco os non convivintes que os convivintes. Insisto no apuntado onte, suavizamos as restriccións, pero sería un gravísimo erro relaxar os comportamentos individuais. Debemos seguir e actuar con responsabilidade, insisto, con maior responsabilidade, porque o risco é maior. E, por tanto, cando está todo pechado,
lóxicamente, o risco disminúe. Cando vamos abrindo de forma parcial, incluso en Santiago e en Ourense, nas zonas perimetrais de ambos, de forma moi intensa, ou na Coruña tamén de forma bastante intensa, ata as 23 horas, 40% de aforo en toda a hostalería coruñesa, ou incluso nas zonas máis castigadas como Lugo, Vigo, Ferrol, tamén abrimos a hostalería ata as 17 horas, evidentemente incrementamos o risco de contagio e, por conseguinte, é posible ir a comer, ir a tomar algo nunha cafetería se mantemos a máscara posta na mentras non se produce a inxesta. Vamos a insistir e a persistir nesta mensaxe na mentras a vacina non este acreditada a súa dispensación maioritaria e non podamos ter a seguridade de que o risco da pandemia disminúe. O risco da pandemia non disminuiu para nada. Seguimos co mesmo risco de pandemia que na primeira onda. Temos as mismas posibilidades de infectarnos que o primeiro día. Temos exclusivamente a máscara e a distancia social como instrumentos únicos. Comprenderán, por tanto, que non estamos nunha mellor situación. Temos menos infectados, menos ocupación de camas, temos menos persoas en risco, o cual non significa que dentro de 15 días, como nos pasou na primeira quincena de outubro sobre a segunda quincena de outubro, estamos nunha situación problemática. Por conseguinte, insistimos e pedimos de forma insistente a colaboración cidadá. Seguimos a traballar no ámbito da pandemia, concretamente nas residencias. A pasada semana seguimos actualizando e o facemos de forma continua e constante os nosos protocolos para intentar cribar e intentar concretar os brotes que se producen nas residencias. Tomamos unha serie de decisións, duplicar a frecuencia dos cribados de PCRs, antes as facíamos cada 15 días, agora as facemos cada 7 días. Puxemos test de antíxenos a disposición de todas as residencias. Por tanto, cando unha enfermera un personal sanitario de unha residencia considera que é bo facer un test de antíxeno, o pode facer de forma inmediata. E, de feito, os traballadores que entran nos turnos ou que entran despois do fin de semana sería moi doado ante calquer sintomatoloxía que pudieran facerse un test de antíxeno na propia residencia e en 15 minutos antes do turno pois ter xa unha formación e unha información sobre o estado de saúde desde o punto de vista da pandemia a todos os traballadores das residencias. Estamos facendo estudios serolóxicos en todos os centros. Estamos practicando un cribado quincenal por PCR a todos os usuarios das residencias nas que houbo casos que por tanto, son nas que non houbo casos e, por tanto, son vulnerables. Donde hai casos xa está cribado, donde non hai casos non significa que non poda haber algunha persona que este incubando ese virus. E levamos a cabo unha auditoría intensiva, estamos facendo ao longo de 15 días en todas as residencias de terceira edad, se está auditando se se cumplen os protocolos, como funciona a residencia, que cadro de personal e como é o manexo, a limpeza, o aseo de todas as persoas maiores. Hoxe tomamos unha decisión e constituímos equipos de intervención rápida en todas as provincias, 10 por provincia, co cual constituímos 40 persoas que siguen traballando nas residencias, pero que se comprometen de forma voluntaria a activarse de forma inmediata no caso de que sexa necesario intervir unha residencia nun momento concreto. Temos, por tanto, un mínimo de 40 profesionais a disposición para ser movilizados no momento en que se requira cando o Servicio Galego de Saúde interveña unha residencia da terceira idade en Galicia. E agradecemos a súa voluntariedade e o seu compromiso social. Seguimos traballando tamén na COVID e hoxe facemos balance das axudas que convocamos no ámbito agroalimentario. Concretamente, tivemos recibidas xa, finalizado o plazo día 30 de novembro, 6.000 solicitudes que vamos a intentar pagar a inmensa maioría, o 90-95%, oxalá poderá ser máis, durante o mes de decembro. Son 18 millóns de euros que plantexamos no Plan de Reactivación e Dinamización, dedicado á planta ornamental 3 millóns de euros e ao sector da carne 9 millóns de euros.
Como digo, recibimos 5.611 solicitudes en explotacións de carne e 133 en produtores de flor e planta. 6 millóns de euros adicionais a estos 12 os dedicamos a préstamos Vendima. Recordarán que o aprobamos fai tempo. Isto supón que a Xunta financia e garantiza o fin de cubrir posibles impagos pola venda de uva ás adegas. Estos empréstitos ao sector mobilizan un total de 37,5 millóns de euros na convocatoria que está aberta todavía ata o 21 de decembro. Se trata de que, a pesar da pandemia, a pesar de que o viño tivo menos posibilidade de sair polo peche da hostalería e, sobre todo, tamén polo peche do turismo en xeral, o certo verdad é que garantimos que as uvas se sigan vendendo e que estea o prezo garantido pola Xunta de Galicia con este aporte de 6 millóns de euros. O vacún da carne, evidentemente, unha reducción das vendas polo turismo e pola hostalería, igual que no viño, e no tema das plantas ornamentais exactamente igual como consecuencia da pandemia. As canles de comercialización ordinarias se pecharon durante a maior parte do estado de alarma, se perderon moitísimas colleitas, houbo que arrancar a flor en moitísimos invernadoiros. En definitiva, estos son sectores, a carne de vacún, a planta, a flor e o viño, que rescatamos con unha inxección de estos millóns de euros, 18 millóns para a planta e o sector bovino e 6 millóns para préstamos Vendima. Máis asuntos en infraestructuras, 3 acordos. Autorizamos as expropiacións e a conseguinte obra para mellorar a seguridade viaria nun tramo de concentración de accidentes no concello de Arteixo, na estrada 552. 2 millóns de euros de orzamento, procedemos á expropiación para a posterior licitación no ano 21, cun plazo de execución destos 2 millóns de euros do ano 2021, eliminando un punto de concentración de accidentes. Primeira fase da mellora do sistema de abastecemento de auga no concello de Castro de Rei, no núcleo de Castro de Ribeiras de Lea, por 630.000 euros. Hai un polígono industrial, en épocas estivais disminuye a presión e o caudal da auga, necesitamos inyectar abastecemento tanto á población como ao polígono. E, en terceiro lugar, sacamos un contrato para mellorar a conservación e mantenimento dos ríos, competencia da Comunidade Autónoma, demarcación Galicia-Costa, nos treitos interurbanos. Incrementamos un 70%. O contrato e chegamos a 5,6 millóns de euros, co obxecto de garantir todos os tramos interurbanos dos 15.000 kilómetros de ríos de competencia da Comunidade Autónoma para mantelos e conservalos de forma axeitada. Son 5,6 millóns nos vindeiros 2 anos, se pode prorrogar ata 3 anos máis, o cual suporía unha cifra global de 14 millóns de euros. Nós temos, como saben, 3 ámbitos. Galicia Norte abrangue os ríos que verten o mar Cantábrico ata a conca do Río Grande. Galicia Centro, que inclúe os ríos que desembocan no Atlántico ata o río Ulla. E Galicia Sur, que comprende as concas dos ríos que verten no Atlántico entre o Ulla e o río Miño xa competencia da Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Que vamos a facer? Intervencións da conservación fluvial, intervencións singulares como actuación e recuperación do funcionamento natural dos ríos, recopilación de datos, redacción de informes e comunicacións. En definitiva, pensamos que debíamos de incrementar estes fondos e o facemos con un importe do 70% para que os ríos nos lugares máis difíciles para evitar inundacións, en los lugares onde hai, ás veces, menor comportamento medioambiental, nos tramos interurbanos, pois podan discurrir con normalidade e podamos manter e conservar esos ríos que, sin dúbida, é unha das grandes riquezas de Galicia. Seguimos no ámbito urbanístico. Financiamos a redacción do novo Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Rábade. Este Concello tiña Plan Xeral aprobado no ano 2008, foi anulado polo Tribunal Supremo no ano 2015. É necesario, polo tanto, inyectar unha axuda para a redacción do Plan Xeral, dado que este Concello está xestionándose por un Plan Xeral do ano 1977. Axudamos, pois, o Concello a refacer o Plan Xeral e activar ese Plan Xeral
de acordo con este convenio. Dous asuntos en materia de medio rural. Galicia conta con 24 GDRs que xestionan entre o ano 14 e o ano 20 un total de 84 millóns de fondos públicos. Ademais, dende o ano 17 lle inxectamos 18,6 millóns por os seus gastos de funcionamento e agora volvemos a inxectar 7,3 millóns para estes 24 GDRs para manter a súa actividade durante os anos 21 e 22. O obxectivo é que podan dispoñer de medios materiais necesarios e medios humanos para poder cumprir o obxectivo de reactivación que teñen os GDRs no ámbito territorial basicamente rural e os GDRs forman parte da medida líder do Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia que no período de execución 2014-2020 o líder supuxo un investimento no ámbito rural galego de 1.186 millóns de euros. Os repartos destos 7 millóns o vamos a facer en función dos criterios e ponderando do mesmo xeito que os criterios que levaron á selección dos propios 24 GDRs. Sin salir do rural, infraestructuras turísticas. Levamos feitas un total de 135 actuacións financiadas con fondos de turismo por un importe máis de 3 millóns de euros que atenden basicamente o embelecemento de bens declarados de interés cultural, traballos de sinalización e mellora da accesibilidade de diferentes recursos turísticos. Isto supuxo unha mobilización de 6,8 millóns de euros, porque a Xunta de Galicia financia o 65%, o resto o financian os concellos, e actuamos en concellos rurales de Galicia, por lo tanto están prácticamente todos salvo as cidades. As actuacións son microactuacións de 30.000 euros, pero que están dando resultados para manter o patrimonio e para manter as prazas e os lugares públicos de concellos galegos en mellor estado. Levamos feita unha, creo que, razonable aposta polo territorio durante esta década. Aprobamos a Lei do Solo, aprobamos o regulamento da Lei do Solo, aprobamos o Plan Básico Autonómico, aprobamos as normas técnicas do planeamento urbanístico, temos en tramitación a Lei de Ordenación do Territorio de Galicia e agora iniciamos unha nova lei, a Lei de Arquitectura de Galicia. No Consello aprobamos o decreto polo que se abre un período de exposición pública para recabar a opinión dos axentes representativos da arquitectura. É un compromiso que asumimos cos arquitectos de Galicia e que levamos no programa electoral. Seríamos, xunto con Cataluña e Extremadura, a terceira comunidade autónoma que disporía de unha lei ao efecto e entendemos, e cada vez con máis intensidade, que a arquitectura é unha manifestación de vital importancia, sin dúbida, por múltiples razóns. Primeiro, porque é un fenómeno cultural e un factor clave na identidade dun pobo. Ademais, porque é unha disciplina de interés público e dá forma a un completo tecido empresarial de persoas moi cualificadas, os arquitectos, e tamén de pequenas e medianas empresas que construen e que rehabilitan en Galicia. E, por último, é un ben de interés xeral que os poderes públicos están obrigados a preservar, a difundir e a fomentar. Pois ben, con este compromiso coa arquitectura, os obxectivos que pretende ese texto legal é establecer estándares mínimos na contratación pública, reducir os conflitos de competencia, definir as titulacións profesionais competentes, potenciar a seguridade xurídica, reducir a tramitación de autorizacións, limitacións e comunicacións previas de obras, fomentar o ensino, a divulgación e a sensibilización da arquitectura e crear o Consello de Arquitectura de Galicia. Vamos a ver se somos capaces de facer un bo texto para mellorar a arquitectura do país e para olvidarnos das décadas de edificación rápida con moi pouca calidade arquitectónica que afea dunha forma lamentable a nosa paisaxe. Seguimos e empezamos nos temas de transformación digital. Renovamos un convenio coa Fundación Escola de Organización Industrial, dependente da Administración do Estado, xunto coa Comunidade Autónoma para aportar ás empresas subvencións para a súa digitalización. Son fondos aportados maioritariamente por ambas as administracións e subsidiariamente polas empresas. Hai dous programas, o chamado Activa 4.0 e outro chamado Iniciativa ADA,
reducimos con esta convocatoria o que teñen que aportar as empresas e vamos a facer 2 convocatorias anuais. O obxectivo é que en cada convocatoria podamos subvencionar a digitalización dunha pequena e mediana empresa nun número aproximado de 60 empresas por convocatoria. Xa coñecen que o Goberno tiña tomada a decisión e hoxe a executa de declarar ben de interés cultural o Mosteiro de San Martiño, na categoría de monumento. O Mosteiro de San Martiño Pinario, o conxunto barroco máis valioso de Galicia, situado en Santiago de Compostela. Sumas así a outros bens que declaramos BIC, como a Terraza de Sada ou o Pasatempo de Betanzos en anos anteriores, e se inclúe dentro desta declaración o propio mosteiro, tamén un catálogo de patrimonio cultural preto de 200 bens mobles do seu interior, fondo documental e bibliográfico, bens relacionados coa imprenta do Seminario Conciliar Central, a botica, as coleccións que se atopan no mosteiro vinculadas ao patrimonio científico e técnico, a roupa litúrxica dos séculos XVI e XX, entre outros. Tamén se delimita o contorno de protección, tanto de San Martiño Pinario como de outros monumentos, xa declarados nas proximidades. Estamos no núcleo máis importante, probablemente, nun dos núcleos máis importantes de Europa, Catedral Metropolitana, Igrexa de San Francisco de Valdedeus, Hospital Real e a súa capela, Pazo Arcebispal de Xelmírez, Biblioteca Pública Ángel Casal, as sedes do Museo de Peregrinacións de Santiago. Pois ben, delimitamos todo isto para que o BIC quede absolutamente asegurado e blindado. E o decreto que entra en vigor culmina o proceso iniciado pola Xunta. Normalmente na declaración de un BIC é un traballo moi complexo, temos de media 24 meses de prazo para conquerilo, e aquí se reduciu a metade. O Mosteiro de San Martiño Pinario é un BIC en tan só 12 meses. Como saben, o Mosteiro de San Martiño Pinario é un dos conxuntos históricos artísticos máis impresionantes de España. Constituye o segundo mosteiro máis grande de España despois do Escorial. Estamos, por lo tanto, ante un inmoble que se remonta nos primeiros anos do século X e que está vinculado ao culto do apóstolo Santiago. Un ben máis catalogado, non só catalogado, senón protegido coa máxima protección de ben de interés cultural. Entramos en temas de función pública. A tal efecto, aprobamos 3 importantes acordos. Un deles, sin dúbida, o teletraballo. Como vamos a traballar na administración pública no futuro, como vamos a compensar unha administración digital a unha administración con presencia física, e como vamos a ordenar unha administración digital que é obxectivo de Galicia e de todas as grandes administracións europeas. No ano 13 fomos a comunidade pioneira en iniciar o teletraballo. Sacamos unha orde na que regulaba a acreditación, a xornada e o horario de traballo, a flexibilidade horaria e o teletraballo para os empregados públicos. Despois, no ano 2015, instauramos a categoría de teletraballo na Lei de Emprego Público de Galicia. E agora nos convertimos na primeira autonomía que adapta a súa normativa á reforma do teletraballo aprobada polo Goberno Central no pasado mes de setembro. De feito, durante o estado de alarma, a Administración Autonómica Galega era, creo, unha das administracións máis preparadas para poder seguir tramitando todos os procedementos, os pagos, as partes de baixa e alta de alteración de nómina, todo o que estaba antes da pandemia seguiu funcionando durante a pandemia e durante o estado de alarma. E creo que con unha nota bastante aceptable. Serán os administrados, en todo caso, os que lle corresponde. Obxectivo, regular as condicións e procedementos para utilizar a prestación dos servizos en modalidade de teletraballo o personal de Administración Xeral do sector público autonómico de Galicia. Por tanto, non está nin o personal estatutario, sanitario, nin o personal educativo. Está o personal xeral, aproximadamente unhas 7.000 personas que traballan na Administración Xeral da Comunidade Autónoma. Algúnas consideracións que creo poden ser de interés de vostedes. Primeiro, esta modalidade será voluntaria e reversible.
tanto voluntaria para o empregado público que o solicite como voluntaria para a Administración Pública que o conceda. En segundo lugar, a autorización terá unha duración dun ano prorrogable e se prorrogará automáticamente nas mesmas condicións mentras persistan as circunstancias que deron lugar á autorización de teletraballo. En terceiro lugar, as unidades administrativas contarán con carácter xeral cunha presenza diaria mínima do 40% dos seus empregados. Digo mínima, e isto ten que ser así diariamente. Por tanto, o teletraballo non conleva, evidentemente, a presencia física dos empregados públicos que, como digo, como mínimo será do 40%. En cuarto lugar, o teletraballo será compatible con calquera das modalidades horarias permitidas. Por conseguinte, primeiro se elixe a modalidade horaria, hai unha certa flexibilidade na administración autonómica e durante ese tempo, unha vez que se elixe a modalidade horaria, hai que estar teletraballando aberta ao teu ordenador a Administración Autonómica. O acordo recoñece, en quinto lugar, expresamente o dereito á desconexión digital dos empregados públicos, que é o descanso correspondente que lle correspondería nunha actividade con presencia física. Hai certos colectivos que van a ter prioridade para acollerse ao teletraballo. Víctimas de violencia de xénero, mulleres embarazadas, persoal con discapacidade, maiores de 60, necesidades obxectivas de conciliación e persoas que teñen un maior distancia de desplazamento ás oficinas físicas. Esos son os prioritarios. Se dota de medios tecnolóxicos o personal que este teletraballando na Xunta: ordenador, acceso ás aplicacións informáticas da comunidade, ferramentas ofimáticas, conexión con sistemas informáticos da Administración, sinatura electrónica que garantan, por suposto, a seguridade e a privacidade dos traballos a desenvolver. Esta modalidade a distancia non poderá aplicarse naqueles postos nos que a súa prestación efectiva só pode quedar garantizada a través de presencia física. Hai postos nos que non é posible o teletraballo, por darlles algúns deles. Por exemplo, as oficinas do rexistro, as oficinas de atención e información á ciudadanía, os postos técnicos e administrativos en unidades que están abertas as 24 horas, o personal subalterno, o personal conductor, as secretarias de altos cargos, postos que desenvolvan a súa xornada laboral fora das oficinas. Hai moitos axentes e moitas persoas que están traballando nos montes ou no territorio. E aquelas ocupacións que impliquen manexo de información e acceso a datos non digitalizados. Eso, por suposto. O número de postos vai depender da voluntariedade, das características de numerosas unidades administrativas e das características do propio posto de traballo. En fin, neste momento, en Galicia, a Administración Autonómica Xeral están traballando 602 persoas dende os seus domicilios, é dicir, teletraballando. Este é o dato que me pasan na mañá de hoxe. Segundo asunto, en servidores públicos, oferta pública de emprego en sanidade, 985 prazas no ano 2020, 973 de personal estatutario e 12 prazas de personal funcionario. Como recordarán, 652 son de personal facultativo, é dicir, médicos, 275 de enfermería e fisioterapia e 46 de xestión de servicios xerais. Reservamos 49 prazas para personal con discapacidade e 20 con discapacidade intelectual. Básicamente, a maior oferta pública de emprego de personal médico. Hai moito médico de familia, pediatría, médico de urxencias, medicina intensivista, medicina interna, neumoloxía e, por suposto, enfermería. Sacamos especialidades de enfermería, 21 plazas, creo que son as primeiras ou das primeiras de enfermería especialista comunitaria, que son as que atenden nos centros de atención primaria. As prazas de oferta do ano 20 se veñen a sumar as aprobadas de xeito ininterrompido do ano 12, que totalizan un total de 7.000 plazas, exactamente 6.909. Vamos a ter unha puntuación específica que concretaremos na mesa de negociación para as persoas que veñen prestando servicio nos hospitais comarcais e nos centros máis afastados das urbes. Sempre temos dificultades para cubrir esas plazas, a ver se, valorando máis os servicios prestados, temos máis facilidade para trasladar pediatras
ou outros especialistas os hospitais comarcais e os centros de saúde máis alonxados. Quero dicirlles que, desde o punto de vista de ofertas públicas de emprego que estaban convocadas, pero non estaban realizadas, o que vamos a facer é unir esas ofertas públicas de emprego do ano 19, basicamente, e a tal efecto o número de facultativos que van a salir o próximo ano 21 das ofertas públicas de emprego do 20 e anteriores son 1.319 médicos, 652 da oferta do 20 e outros de convocatorias anteriores. Por lo tanto, faremos unha gran oferta de facultativos en Galicia no ano 21, 1.319 facultativos. E aí se manteñen as 275 de enfermería e as 46 de servicios xerais, o que totaliza 1.640 prazas, unhas delas xa convocadas, pero o que importa non é só as que estaban convocadas, sino a realización física das probas selectivas, e o noso objetivo é que 1.319 facultativos, personal médico do Servicio Galego de Saúde, poda examinarse no ano 21 e ter unha plaza definitiva no Servicio Galego de Saúde. Non vamos a esquecer que esta non é a oferta pública de emprego que nos gustaría. Nos pedimos e seguimos pedindo que se elimine a taxa de reposición e, por tanto, poderíamos estar convocando 3.500 plazas e non 900 e pico. 3.500 son as plazas que temos vacantes. Por tanto, volvemos a chamar a atención ao respecto. Non se pode criticar a alguén por unha cousa e pola contraria. Queremos ofertar todas as plazas que temos vacantes. Se non nos deixan ofertar todas as vacantes, inevitablemente temos que facer contratos temporais. Reiteramos o interese por a estabilidade da plantilla, porque sofren os profesionais, sofre o servicio e sofre a administración e xestión dos propios recursos humanos por tanta contrato e por tanta temporalidade. No que respecta ao personal funcionario, aprobamos 12 plazas de saúde pública que se veñen a agrupar as plazas que estaban xa convocadas, pero sin realización de examen. Este próximo 21 vamos a facer os exámenes para 82 plazas de saúde pública, que é o conxunto das que estaban convocadas e as que convocamos este ano. Segunda oferta pública de emprego que aprobamos no Consello, 2.962 plazas de Administración Xeral, que son un 67% máis que as do ano 2019. Das 2.962, prácticamente a inmensa maioría, 2.567, son oferta pública de emprego libre e 395 promoción interna. É dicir, só se poden presentar os funcionarios para ascender de grupo. Pois ben, destas 2.567 de acceso libre, que é un 66% máis que no 19, hai 1.276 que afectan ao Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. Por tanto, hai un colectivo moi importante. Depois hai 395 plazas de promoción interna, como dicíamos antes, reservadas a funcionarios de carreira, e este decreto inclúe, ademais do dito, 3.410 plazas para a funcionarización do personal laboral. Persoas que teñen un contrato indefinido na comunidade autónoma que ofertamos podan acceder á categoría de funcionario de carreira, que é outra categoría dentro do Estatuto do Empregado Público, e así ir uniformizando as categorías profesionais, disminuindo as diferencias salariais e as diferencias competenciais que aínda hai na comunidade autónoma. Este é un proceso avaliado por Comisións Obreiras e UGT. A funcionarización o pasado ano funcionou moi ben, se presentou o 95% da xente, e este ano vamos a sacar outras 3.410 plazas para cumprir o acordo sindical. Pois ben, se sumamos as ofertas de emprego, sin contar as 3.410 de funcionarización, porque eso é un tema de pasar de laboral a funcionario, se sumamos as ofertas de empleo libre que sacamos no ámbito da administración pública, no ámbito docente e no ámbito sanitario, este ano ascenden a 7.601 praza. É a oferta pública de emprego máis grande dende o ano 2011. É un momento, sin dúbida, para as persoas que lle interesa a administración pública, o reitero, é un momento histórico. Se vai producindo unha serie de cadencias no ámbito de xubilacións
importantes, hai un incremento de demanda no ámbito sanitario e todo iso fai confluir unha etapa de unha gran oportunidade para o emprego público, unha etapa que durará o ano 21, 22, 23, aí se vai a concentrar unha gran oferta pública de emprego e unha execución de moitísimos exámenes de distintas categorías, en definitiva, unha gran oportunidade para o persoal e para os graduados, diplomados ou persoas que lle interese traballar na administración pública. E, por último, quixera trasladarlles tamén a sensibilidade coa discapacidade. En principio, a lei empezamos con 3%, reserva de plazas de discapacidade, despois subiu un 7%, que é a actual lei, e nós, sin embargo, deixamos para a discapacidade o 13,7% das plazas de acceso libre, un 3,4% máis que na oferta do ano 2019. Pois ben, seguimos insistindo ao Goberno Central, é un erro non levantar a taxa de reposición, pero estamos absolutamente convencidos. Isto único que fai é disminuir e dificultar a xestión dos recursos humanos e provocar enormes tensións desde o punto de vista de mobilidade e de temporalidade. Último asunto. Sabemos o que queremos facer para unha Galicia digital no ano 2030 e presentamos a Estrategia Digital de Galicia ata ese ano. Queremos planificar a vindeira década dende o punto de vista da inteligencia artificial, da ciberseguridade, da xestión masiva de datos ou a consolidación de 5G. E dentro de todo isto hai unha estrategia específica para a digitalización, a Estrategia Digital de Galicia. Os obxectivos: situar a Galicia como unha rexión digital de referencia en Europa, aumentar a calidade de vida e o desenvolvemento sostible do territorio, implantar un marco digital común xeral a todas as administracións públicas galegas, desenvolver un novo marco xurídico que teña que regular a realidade virtual e, por último, buscar un ecosistema atractivo para facilitar o investimento privado. Haberá moitísimo diñeiro, seguro que hai promocións de enxeneiros, de físicos, de enxeneiros de telecomunicación que van a ter moitas ofertas, porque vamos a investir 4.000 millóns de euros entre o ano 2021 e o ano 2027, dos cuales 2.450 é diñeiro público, ben da Xunta de Galicia ou ben de fondos europeos. E 1.600 millóns son fondos de iniciativas privadas que se suman á actividade que xenera o diñeiro público. Este investimento de 2.450 millóns superará en 1.300 millóns os que mobilizamos na última década, cando, recordarán, aprobamos a Xenda Digital de Galicia 2014-2020. Pois ben, finalizado o 20, xa aprobamos 2020-2030. Considerando que cada euro público supón un impacto de 1,42 euros de retorno, se vai a producir unha inxección na riqueza de Galicia de 3.500 millóns de euros no ámbito da digitalización. Hai 7 eixos estratégicos e un transversal e 20 programas. Se lles parece, numeramos os eixos estratégicos e presentaremos xa máis polo miúdo noutro escenario a estrategia digital e, por suposto, estará a súa disposición. O primeiro eixo, goberno e administración intelixente. Impulsar a automatización, transformación digital dos servicios públicos, evolucionar cara un modelo intelixente de posto de traballo de empregado público e, por suposto, o expediente xudicial electrónico. Obxectivo, no ano 25, que o 70% das persoas e o 85% das empresas utilice unha canle digital. Hoxe é o 52% das persoas, queremos subir o 70%. E nas empresas está no 74%, queremos subir o 85%. No ano 25, antes de que finalice a estrategia no seu conxunto. Segundo, sociedade digital inclusiva. Grandes programas para que a ciudadanía adquira competencias na nova contorna digital e non deixar a ninguén fora da realidade. No ano 25, obxectivos, propoñemos que o 70%, é dicir, un 18% máis, de ciudadanos teña competencias básicas e un 50% como mínimo que sexan mulleres dentro dese 70%. Terceiro, territorio intelixente, verde e resiliente.
Aí hai 4 programas: territorio máis sostible, máis verde, máis conectado e con uso máis eficaz de recursos. Cuarto, entorno digital para a saúde e benestar. Propoñemos empregar a tecnoloxía para crear unha sanidade máis predictiva, máis personalizada e un novo paradigma sociosanitario para mellorar a calidade asistencial. Nas casas, as persoas maiores que podan ter unha teleasistencia importante e tamén aos pacientes que non necesiten acudir aos centros de saúde cando a súa patoloxía non o require e cando é simplemente un control dunha enfermedade crónica ou simplemente unha consulta ao facultativo. Quinto, conectividade digital. Unha Galicia máis integrada, máis conectada. Isto pasa por despregamento de infraestructuras digitais para asegurar o acceso a Internet a alta velocidade a todos. No ano 25, obxectivo: o 100% da cobertura con redes de 100 megabits por segundo. Esta é exactamente un dos obxectivos que non é menor. Neste momento estamos no 61% de Galicia e temos que chegar ao 100% de cobertura. Digo 61% con redes de 100 megabits. Evidentemente estamos con 99% de cobertura, pero con redes desta calidade de megabits por segundo no 61%. Sexto, cultura e turismo intelixente. Mellorar a conservación do patrimonio cultural, dando máis pulo á memoria digital de Galicia. Sétimo, economía digital. Fomentar a transformación digital do Servicio Público de Emprego. Transformación digital das PEMES e transición cara a Industria 4.0. Obxectivo no ano 25, aumentar ata un 50% a porcentaxe de empresas que venden por internet. Neste momento estamos no 31, pasar do 31 ao 50, e ata un 15% no caso de microempresas. Hai un eixo transversal que é a competencia, a formación, promover o talento digital, actuar e fortalecer o sector das TICs, e o obxectivo é que o 25% das empresas e o 50% das administracións usen solucións digitais inspiradas nestas tecnoloxías. Eso no ano 25. E, por último, hai unha estrategia transversal que temos que axeitar as leyes e o marco. Temos que aprobar unha lei de desenvolvemento de Galicia e rexión digital para facilitar o emprego da tecnoloxía no eido público e privado. Ademais, temos que preparar un código ético e aprobar o código ético para blindar unha digitalización segura e responsable. E, por último, vamos a crear 2 órganos de interlocución, un Consello Asesor para a Transformación Digital de Galicia e unha Comisión de Cooperación Interadministrativa para o Desenvolvemento Digital. Comprenderán que estamos ante un obxectivo e un horizonte complexo, pero imprescindible. E é que esta década é a década de digitalización no mundo, e haberá 2 tipos de países, os que vayan moi avanzados e moi consolidados no ámbito digital e aqueles que se queden atrás. Por tanto, nos gustaría ser unha das rexións europeas onde teñamos a referencia no funcionamento dos servizos públicos en xeral, pero tamén das empresas, a digitalización de todos os ámbitos, dende o comercio minorista ata un gran hospital, pasando polas aulas educativas digitais, entrando na oficina de recaudación fiscal a triga digital, así como os rexistros de todas as administracións públicas. Eso posibilitará o teletraballo. Cando toda a información, dende o punto de vista da administración pública, cando toda a información que require un posto de traballo é unha información digital, automáticamente o desplazamento será unha cuestión secundaria, porque cun ordenador e con toda a digitalización e base de datos poderemos traballar dende calquer lugar. Moitísimas gracias. Ata aquí o Consello da Xunta. Sí, presidente, por favor. ¿Qué valoración hace de la reunión del Consejo Interterritorial de Salud de ayer? Esperaba otra respuesta en cuanto a las alegaciones de burbujas familiares y de niños. A partir de estas medidas de partida, por llamarlas de alguna manera, Galicia se plantea ir más allá. Y ya para terminar, ¿qué se entiende por allegados a la hora de organizar los controles y permitir los desplazamientos de cara a la Navidad? Gracias. Me pregunta usted cosas muy interesantes.
Bueno, en nuestra opinión, creo que es mejor tener un marco, aunque sea un marco difuso y muy genérico, que a no tener nada. Por tanto, pensamos que ha habido un avance, por lo menos hemos hablado y hemos buscado un marco de referencia y que los ciudadanos puedan interpretar ese marco. En primer lugar, no es una norma, es una recomendación. En segundo lugar, lo más seguro, sin duda, es no mezclar unidades convivenciales, es decir, no mezclar gentes que viven y duermen y pernoctan y comen y cenan juntos con otras personas que viven en distintas casas. Y, en tercer lugar, decirle que, bueno, nosotros seguimos planteando ser un poco más rigurosos que las normas o las recomendaciones que ayer se aprobaron en el Consejo Interterritorial. Vamos, no se aprobaron, simplemente se comentaron. Que yo sepa, no se votaron. Nosotros seguimos planteando que las familias, entendiendo por familias, insisto, aquellas que conviven de forma constante y continua en la misma casa, no debería de haber más de 2 familias que se uniesen para celebrar las fiestas. Lo seguimos recomendando. Es el criterio del Comité Clínico del Servicio Gallego de Salud y nosotros lo vamos a seguir recomendando de forma intensa. En segundo lugar, seguimos pensando que los niños son vectores de riesgo menores que los adultos. Y, en tercer lugar, nos parece que 10 personas allegadas, es decir, 10 personas conocidas, es un riesgo alto. Pero, al final, de lo que se trata es de la responsabilidad individual de cada persona, la responsabilidad de cada familia para no tentar la suerte y, aún estando dentro de esa clasificación de 10 personas allegadas, pues eso es un riesgo muy alto. Eso yo creo que hemos de decirlo, porque es verdad. Personas allegadas yo no puedo decirle exactamente lo que son, tenemos que ir al diccionario y verlo, ¿no? Pero comprenderá que no son personas que tengan vínculos familiares. Son personas conocidas o personas amigas hasta un máximo de 10. Y, insisto, no es una norma, es una recomendación. Si usted me pregunta por las recomendaciones del Servicio Gallego de Salud, aún valorando positivamente que se haya llegado a alguna recomendación conjunta en todo el territorio de nuestro país, le diría a un gallego que me lo pregunta, lo más seguro es celebrar la fiesta con la misma familia con la que vienes celebrando los días ordinarios. Si tienes una familia muy próxima que vive en otra casa y se juntan 2 casas para celebrar esa fiesta, incrementamos el riesgo, pero nos parece dentro de un riesgo razonable. Por tanto, lo importante no es el número de personas, sino que las unidades convivenciales, que las familias se reúnan cuando viven juntas y no cuando viven separadas. Esto es lo que le puedo decir. Por cierto, en el Reino Unido el criterio son 3 unidades familiares. 3 unidades familiares. Nosotros en Galicia proponemos 2 unidades familiares. Y en Alemania los niños de menor de 14 años no cuentan. Nosotros en Galicia proponemos que los niños entre 10 y 12 años tampoco deberían de contar. Pero la situación que hay en España en este momento son hasta 10 personas, familia o allegados. Pues vea usted, creo que cada uno debe de protegerse y nosotros planteamos que la mayor protección es ir por unidades familiares y no por personas que vivan fuera de las unidades familiares, aunque sean hasta 10. Pero insisto, es mejor tener algo que nada, pero creo que hay que ser un poco más estricto y nosotros le proponemos a todos ellos que sean más estrictos durante las fiestas, que esto de reunirse 10 conocidos en una cena o en una comida tiene un alto riesgo. Sin embargo, si son personas que viven en la misma casa, no tiene ningún riesgo. Por consiguiente, cada uno ha de aplicar la norma o la recomendación con la más estricta responsabilidad. Es lo que le planteamos a los ciudadanos, que sean autorresponsables. Muy bien. Perdón. Sí, pasamos ás de videoconferencia. Begoña, queres alguna pregunta? Sí, buenos
buenos días. Más de 2.000 funcionarios de justicia verán recortadas sus pensiones por un cambio de criterio en el reconocimiento de sus cotizaciones. El subinspector de Policía Nacional, Alfredo Perdiguero, ha sido suspendido a más de un año de empleo y sueldo por hacer uso de su libertad de expresión y llamar a un político con moño el del moño. La Fiscalía del Odio de Málaga ha pedido cárcel para el director de nuestro medio, Alerta Digital, y 2 de sus colaboradores, aparte del cierre del medio, por hacer uso también de su libertad de expresión. El Gobierno central esconde el ya llamado campamento de la vergüenza a los inmigrantes ilegales que llegan a Canarias sin las mínimas condiciones de seguridad y salubridad. Ayer, Pablo Iglesias ha dicho en el Congreso de los Diputados que Esquerra Republicana de Cataluña y Bildu comprenden mucho mejor el espíritu social y la Constitución que la bancada de la derecha. Y con respecto a la pandemia, bueno, pues el español es el tercer peor dato del mundo, solo superado por Perú y Bélgica. Y en este contexto, ¿en qué posición de fuerza se encuentra el Partido Popular? ¿Puede solo? ¿Necesitaría alianza con otros partidos de derechas? ¿Cuál sería su estrategia para poder revertir esta situación de cara a unas elecciones generales desde su punto de vista como ganador de 4 mayorías absolutas en Galicia? Gracias. Bien, bueno, hay una serie de informaciones que usted da, más que preguntas. Yo no tengo más que escuchar esas informaciones. Y hay algunas cuestiones que me gustaría simplemente contestar en la medida de lo que pueda, ¿no? Que es el planteamiento de algunas manifestaciones que de forma reiterada y continua en las últimas semanas el vicepresidente Iglesias pues ha cogido un enorme protagonismo en la vida nacional española. A veces pienso si el presidente del Gobierno es Pablo Iglesias. Lo cierto y verdad es que lo que dice Pablo Iglesias, el Gobierno lo hace. Y no son cosas menores, son cosas estructurales en la política territorial y son estructurales en la configuración del Estado. Yo creo que el señor Iglesias tiene una labor en el Gobierno que debería de gestionar. Tiene un ministerio. Y sobre lo que hace ese ministerio muy poca gente puede opinar, porque no sabemos con mucha claridad qué es lo que hace el ministerio del señor Iglesias, sus políticas en el ámbito social o sus políticas en la agenda de la Estrategia 2030. Desconocemos en la mayoría de las comunidades autónomas cuáles son las competencias y la gestión de ese ministerio. Pero lo que sí es verdad y lo que es muy sorprendente es que el señor Iglesias prefiera a Bildu que a un partido constitucionalista, como es el Partido Popular. Ahora, lo verdaderamente preocupante no es que el señor Iglesias prefiera a Bildu o a Esquerra Republicana de Cataluña, partidos que están en contra de la Constitución, en contra de la Unión Europea, partidos que están en contra de la unidad de España, sino que lo que ya es todavía más preocupante es que el Partido Socialista prefiera también a los herederos de Batasuna que al Partido Popular. Eso es especialmente preocupante, porque nunca en la historia democrática de España hubo un presidente de gobierno que pactase con los herederos de Batasuna y que bloquease cualquier acuerdo con el Partido Popular. Esto no ha pasado nunca en la historia. Por consiguiente, nos tiene en una enorme preocupación y en una deriva de la política de Estado hacia partidos que lo que quieren es justamente ir desmantelando el Estado. Nadie puede pactar con Bildu, con Esquerra, políticas de Estado cuando Bildu y Esquerra, su objetivo fundacional es la descomposición del Estado y la descomposición de la nación española. Y eso, como comprenderá, si además es alentado por el vicepresidente del Gobierno y es autorizado por el presidente del Gobierno, estamos en una situación pues, de una enorme inestabilidad institucional y constitucional. Sí, presidente, Cadena Ser ten problemas para acceder. Trasládanos a pregunta. Di que a FEGAN se queixa de falta de medios para controlar as medidas de escalada e pregunta como pensa facer a Xunta para cumprir as normas e que lle parecen as críticas da hostelería que din que o plan pode ser demasiado confuso. Vamos a ver, en relación coa FEGAN ou cos calquer concello, as comunidades autónomas que non temos policía
non temos Erchaña, nin temos Mossos de Escuadra, necesitamos, lóxicamente, acudir ás forzas e corpos de seguridade do Estado e á Policía Urbana, a Policía Local, en toda España. Por tanto, todas as comunidades autónomas, todas, teñen as mesmas posibilidades que é pedir á Guardia Civil e á Policía Nacional e á Policía Local o cumprimento das normas como autoridade delegada nun estado de alarma. Comprendo que hai concellos pequenos onde non hai policía local, pero ás veces hai un cuartel da Guardia Civil próximo. Comprendo que non é fácil cumprir todas as normas porque hai moitísimas bares, restaurantes, cafeterías, etc., onde temos que vigilar. Por tanto, necesitamos, en primer lugar, a maior autorregulación posible, os ciudadanos. En segundo lugar, que os profesionais da hostelería pois lle pidan aos seus clientes que cumplan as normas de obligada exixencia. En terceiro lugar, que a Policía e a Guardia Civil, que me consta que están traballando con rigor, incrementen a súa laboura. E, en cuarto lugar, que aqueles concellos que teñen policía local, pois que, lóxicamente, prioricen dentro das actividades o cumprimento das normas porque están nun ámbito dunha pandemia, en un ámbito dunha enfermedade transmisible de declaración obligatoria. Por conseguinte, todos temos as mesmas posibilidades e as mesmas competencias. E, por suposto, a unidade adscrita a Policía Autonómica pois está axudando e está indo a determinados lugares a demanda e en coordinación coa Policía Nacional e a Guardia Civil. En relación co tema da hostalería, quero dicirlles que probablemente ao mellor se pode tardar un certo tempo en habituarse a esta situación, pero as normas sairán, todos os xornais se fan eco das mesmas, as radios, as televisións, e son normas que estaban faladas cos representantes da hostalería. Tuvemos 2 reunións con eles para escoitalos e que nos dixeran cal era a súa proposta e as súas reflexións. Son normas que atenden a ámbitos municipais ou agrupacións de municipios e eu espero e desexo que nas próximas horas vayamos facendo fincapé ás mesmas. Creo que son normas de aforos e de horarios. Non hai máis. É certo que pode haber concellos que digan neste concello teño unha taxa de incidencia X e no concello ao lado teño unha taxa de incidencia igual, no concello ao lado está aberto e aquí está pechado. Sí, porque pode haber concellos de máis de 10.000 habitantes que a exixencia é maior e os de menos de 10.000 a exixencia é inferior. Pero esos son criterios epidemiolóxicos normalmente admitidos, ¿no? Por tanto, pido un esforzo para entender, practicar a norma. Creo que unha norma, unha vez que se dá conta no concello onde se aplica, non é difícil. E, en todo caso, calquer cidadán da hostelería seguro que coñece a norma porque as súas federacións negociaron, comentaron e reflexionaron con nós conxuntamente durante, como mínimo, 2 reunións que creo que foron productivas. Sí, presidente, quería preguntarle, Nadia Calviño ha anunciado que a partir de 2021 se reformará el sistema de financiación autonómica. Quería saber su opinión, si cree que es el mejor momento. ¿Quién o informou, perdón? Nadia Calviño, esta mañana. Non lle podo dicir sobre esa cuestión. Primeiro, porque eso normalmente é unha competencia do Ministerio de Facenda, e en segundo lugar, porque descoñece cal é o contexto en que dice a señora Calviño esa formulación. Oxalá podamos ter un sistema de financiamento. Me preocupa cales son os socios que normalmente o Goberno de España acude para pechar os grandes temas de Estado. Se o sistema de financiamento pasa polo voto favorable de Bildu e de Esquerra Republicana de Cataluña, a maioría das comunidades autónomas deberíamos de estar moi preocupadas. Se o sistema de financiamento se fai como se fixo sempre, no Consello de Política Fiscal e Financeira, coas comunidades autónomas, que somos os protagonistas e os responsables da prestación de servicios públicos, nese contexto, evidentemente, poderemos falar e poderemos discutir. Agora ben, se o que se pretende é pactar con Esquerra Republicana de Cataluña un sistema específico para os seus intereses e tamén con Bildu darlle
voz e voto para tomar decisións que afectan a Galicia, evidentemente os galegos debemos de estar preocupados. Pero non vamos a prexulgar, senón que vamos a seguir con interese esas manifestacións que o Goberno ten dito tantas veces que iba a facer unha cousa que non a fixo, que vamos tamén a ser prudentes en canto a credibilidade desa información, sobre todo en canto ao tempo, o ano 21. Pois, en fin, o Goberno tardou 3 anos en facer un presuposto, me imagino que en aprobar o financiamento tamén pode ser algo máis que un deseo, en vez de convertirse en unha realidade. E de momento, insisto, os socios do Goberno solamente producen desconfianza. Moi ben, moitísimas gracias a todos e ata a próxima.